Bueno, estamos aquí logo de que subir ese maravilloso vídeo en donde solo enseño chat GPT e me poño a explicar sobre Power Query, vale? Xa aprendo a lección, teño que poñer o Power Query aquí para que se vexa, vale? Sin ter en conta esa estupidez, bueno, quedáramos en que se xeneraban novos números random en cada paso, pero que bueno, que nos daba un pouco igual. Que en un traballo en donde a base de datos este ben feita, isto non vai pasar, porque non vas a ter que xenerar números random para quitar filas. Supónse que as incidencias van a estar ben postas. Así que, bueno, non me preocupa en exceso esto. Así que vamos a aplicar y cerrar, porque estábamos dentro de un problema máis grande aínda. Estábamos dentro de un problema máis grande aínda. Vale. Ahora estamos aquí e ahora si nos vamos a incidencias, aquí terían que aparecer as cento, mira, en este caso son 109 filas que se poden ordenar, por exemplo, orden ascendente. Vale. Esto, bueno, esto non o vamos a ter en conta. O a idea de incidencias en vez de ir de 1 a 100, bueno, claro, porque ao borrarse filas, bueno, non o vamos a ter en conta se non botamos aquí esta mañá. Por tanto, temos 109 incidencias para un total de 400. Vamos a ver, ventas, orden ascendente. Bueno. Sí, cada día hai un ticket ID. Sí, esto está, esta tabla, esta táboa está moi mal feita, porque está mal feita porque non ten sentido que cada día se faga unha venta, esto haberá días con moitas ventas e outros con menos, incluso algún con ningunha, incluso, pero esto está un pouco mal feito, pero bueno, son datos ficticios, este é o problema de coller datos ficticios, que cho xenera mal a máquina e acabas tendo datos que, a ver, sintácticamente están ben feitos, pero non teñen sentido. Non ten sentido que haxa unha venta ao día. É que non ten moito sentido. La verdad, si somos sinceros. Bueno, no, porque aquí é verdad. No, si ordenas por fecha... No, non está tan mal, porque aquí se ordenas por fecha tes varios días, eso é certo. Mira, esto non está tan mal feito, entonces. Bueno, o caso é que ahora necesitamos ver si ventas incidentes é menor que ingresos totales e efectivamente ventas incidentes é menor que ingresos totales, así que este problemilla maior no que decía que estábamos, pois soluciónase por sí solo desta forma. Vale. De todas formas, estábamos intentando resolver un conxunto de problemas en este chat GPT e digamos que este problema formaba parte do problema que está por aquí, que creo que é o problema 6. Vamos a buscalo. Creo que está un pelín por abaixo. Pelín, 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 pelín. Este chat é enorme. Mais arriba, ten que estar máis arriba. Mais arriba. No, está tirando pa arriba, eh. Aquí está, ejercicio, aquí está. Ventas en días con incidencias. Calcular las ventas realizadas en días donde hubo al menos una incidencia. Pista clave. No hay relación directa entre hechos, se filtra por dimensión compartida. Vale. Esta era a fórmula que tantos quebradeiros de cabeza me deu. O sea, ventas con incidencias igual a calculate. Ingresos, hai que ter en conta que ahora mismo está en unha táboa independente chamada medidas, pero orixinalmente estaba en ventas 400. Ingresos, calculate ingresos, TREATAS, o sea, calcula ingresos sempre cando suceda tal cousa. Vale. Si nos vamos a ingresos, que se chama ingresos totales, en realidad, chámase ingresos totales. Ingresos totales é unha sum, é un sum, digamos, é un sum dos ingresos. O sea, é unha medida, é un sum de filas con ingresos. Vale, pois calcúlame, faime ese sum de ingresos e aquí ponía condición. E a condición é que haxa values en incidencias fecha. Como incidencias fecha non está en calendario, non es, incidencias fecha non ten fechas para todas as que hai. Aquí puxemos que trate a incidencias fecha como si fose unha columna, vale? Unha columna de calendario fecha. Aquí en realidade o que fixen é poñer que trate a incidencias fecha como si fose unha columna de ventas 400 fecha. Realmente fai falta facer eso? Esa é a miña dúbida. Porque si medidas si ingresos totales 2 está en medidas, está aparte, vale, unha medida que está aparte, esa é a miña dúbida. Ben é certo que ingresos totales 2 depende de columnas que están en ventas 400. Ingresos totales 2, que está aquí, depende de ventas 400 cantidad e de ventas 400 precio unit. Así que sí que tería bastante sentido dicirlle que trate a incidencias fecha como si fose unha columna de ventas 400 fecha. Pero non é o que me recomendou o chat. Que ocurre si aquí, en vez de incidencias, si ventas 400 fecha, lle poño calendario fecha? É que creo que vai funcionar e non vou entender por que funciona porque o lógico sería que non funcionara. O lógico sería que isto non funcionara, pero vai a funcionar. Porque creo que antes o probei e funcionou. Vale. Probeino, ves, efectivamente funciona. Efectivamente funciona. Funciona, tío. Funciona, funciona, funciona. E como é posible que funcione? É que é moi raro. Esta é a miña dúbida. Vamos a ver. Incidencias fecha únese con calendario fecha mediante fecha. Fecha de calendario únese con fecha de ventas 400 mediante fecha. Clave primaria sempre é un calendario. Entonces, aquí non entendo si que está facendo un join, un full join, non entendo o que está facendo. Un inner join, no, no, esta é a dúbida que teño, e que me gustaría resolver. Porque que haxa que tratar a incidencias fecha como si fuera unha columna de ventas 400, vale, te lo puedo comprar. Pero calendario, tío. O sea, é que eso que E outra cousa. Outra cousa. Ten sentido o dato? Ten sentido o dato este? Ten sentido que sexan 384.000? De 477.000? Estamos falando de casi un 75%. Cantas filas eliminamos? A maioría. É dicir, si aquí nos vamos a incidencias, Sí, ten sentido. Claro que ten sentido. Porque as filas que se eliminan, como hai datas repetidas, aínda que elimines a maioría de filas, a maioría de datas van a aparecer. Por exemplo, o 1 de xaneiro aparece, o 2 non, o 3 sí, o 4 sí, o 5 sí, o 6 sí, o 7 sí, o 8 sí, o 9 sí, o 10 sí, o 11 sí, o 12, o 13, o 14 e o 17. O sea, a maioría de días siguen aparecendo. O sea, a maioría de días siguen aparecendo. Así que eso sí ten sentido. Pero insisto, é que como é posible que funcione, tío? Con trata a incidencias fecha como si fuera unha columna de calendario fecha. Eso que me, si aquí, por exemplo, vamos a poñer un exemplo. Si aquí, por exemplo, borro esto, por exemplo, borro esto, fago así. Aquí aparecen todas porque calendario fecha aparecen todas as fechas. Pero si aquí poño incidencias fecha, que ocurre? Sabes? Aquí poño incidencias fecha, que tería que funcionar. Eu creo que así pon os 300 e pico mil. Vale, aquí o que sucede é que non funciona. O sea, aquí pon os 400.000. E por qué? Pois porque aquí o filtro non está funcionando. E por que o filtro non está funcionando? Pois posiblemente porque como esto depende de ventas 400, non hai unha coincidencia de filas. Quizá esto ten menos filas, pero ao mismo tempo, o sea, vamos a darle a control Z. Values, claro, no, hai que facer aquí un values, efectivamente. Values, si hai valores en esta, si esta fila ten valor, aquí ten que facer un join, porque o de values é como si é null, non, e si hai valor, faime a fórmula. Aquí ten que haber un join. Si fago así un valúes incidencia fecha, que ocurriría? Aparecerían os 300.000? No, é que aquí non estou facendo o que hai que facer. A ver, así. Tampouco. Non está funcionando así o filtro. Si o filtro non está funcionando. Non está funcionando así o filtro. O sea que hai que facer o TreeTask, sexa como sexa. Aquí sí que funciona o filtro. Jolín, entonces ahora ten saber por qué. Por qué? Non nos queda outra que preguntarlle ao chat, porque é que non queda outra. Así que vamos a preguntarlle. E logo cerraremos o vídeo, porque se non quédame moi largo. Vale. Por qué? Por que hai que... No, por que hai que no? Como funciona? Como funciona el calculate entre una medida y una columna de una tabla? ¿Por qué si hago solo valúes, incidencias, fecha, no me hace el filtro y me... el filtro no, el filtro y me hace los ingresos totales? Y si pongo calendario fecha o ventas 400 fecha, me hace bien el filtro? ¿Acaso hace un join entre las tablas ventas 400, calendario e incidencias? En esencia, creo que este é o que quero preguntar, pero non... Hay unos valúes vacíos en aquellas fechas en las que no hay incidencias, y estos valúes vacíos están en esa tabla del join o funciona de otra forma que no logro entender. Isto é importante porque me dá moitos dolores de cabeza. Necesitaría... Aquí vamos a desmontar paso a paso lo que realmente ocurre cuando haces esto. E sobre todo, por que usar directamente values incidencias fecha no filtra las ventas, pero trata sí. Calculate no puede aplicar un filtro de cualquier tabla. Cuando escribes dentro de Calculate values incidencia fecha, esto no crea un filtro sobre la tabla venta 400. ¿Por qué? Incidencias no está relacionada con ventas 400. No tiene ninguna relación directa. Por tanto, cuando Calculate quiere aplicar ese filtro, no sabe en qué columna de ventas debe aplicarlo. No sabe qué tabla debe filtrar. El filtro queda aislado y no filtra nada, devuelve el total. Treatas cambia completamente el escenario. Cuando haces treatas, valores incidencia fecha, calendario fecha, estás diciendo, trata de esta lista de fechas de incidencias como si fueran valores de la columna calendario fecha. Esto hace una cosa crucial. Crea un filtro sobre calendario y no sobre incidencias. Y como calendario sí tiene relación activa con ventas 400, este filtro sí baja hacia la tabla de ventas. Por eso funciona. ¿Hace DAX un join? No, DAX no hace un join. Bueno, no como SQL normal. Lo que hace es propagar filtros a través del modelo, según las fechas de relaciones y la dirección del filtro. Lo que ocurre realmente es esto. Treatas genera un filtro sobre calendario fecha. Ese filtro se propaga a ventas 400 porque hay relación. DAX evalúa ingresos totales 2 dentro del contexto de esas fechas filtradas, nada más. ¿Por qué usar directamente incidencias no sirve? Incidencias no está relacionada con ventas 400. Cuando tú escribes tal, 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 calculate, ingresos totales, valúes, incidencias, fecha. El motor trata de aplicar ese filtro. Filtro, lista de fechas con incidencias. Pero no hay relación, no hay columna equivalente en ventas 400. Ese filtro muere sin afectar nada. Resultado, devuelve el resultado original, sin filtrar. ¿Hay valúes vacíos en incidencias? Afectan. Cuando haces valúes incidencias fechas, DAX genera un conjunto. Importante, DAX genera un conjunto. Sí, un conxunto. Chave, fecha, fecha, fecha. Si una fecha no existe en ventas, no aparece en ventas, pero existe en el conjunto. O sea, cuando Treatas las envía a calendario, sí encuentra la fecha. Cuando el filtro baja hacia ventas 400, en esa fecha no hay ventas. Bueno, aquí creo que se está equivocando. Creo que está dicindo ao revés, pero bueno, sí que entendo o que me quere dicir. Incidencias fecha. Treatas, calendario fecha. Relación ventas 400. La magia ocurre porque Treatas mueve el filtro a la tabla correcta. Treatas proyecta un conjunto de valores sobre otra columna equivalente de una tabla que sí tiene relación. Esto permite propagar el filtro cuando no hay relación directa entre las tablas, como en el caso de incidencias ventas. Por eso usar values directamente no filtra nada. Pero incidencias está relacionada con calendario y calendario con ventas 400. O sea que esa relación no sirve, ¿no? Aquí creo que igual lle estou tocando o fibra sensible. Vale, no. O único que conseguín é alcanzar o límite do plan free para GPT-5. Pero bueno. O sea, o que me está dicindo é que se xenera un conxunto cando fas esto, genérase un conxunto e logo este conxunto acóplase a unha columna de unha tabla. Si este conxunto se acopla a calendario, diríamos que si este conxunto se acoplara. No, aquí no, a emblema de cántaro. Si este conxunto se acoplara aquí a calendario, vale, aquí créase ao lado de fecha créase o conxunto. Entonces en este conxunto vai haber nulls e vai haber datas que coincidan. Entonces, logo, este filtro, según me di, propágase a ventas 400. Este filtro propágase a ventas 400. Entonces en ventas 400 sucedería outro tanto do mismo. Iso que me está dicindo? Que si aquí se crea o filtro, en calendario se crea o filtro, este filtro, este conxunto, digamos, de datas propágase tamén a ventas 400. Propagaríase a ventas 400. Ou eso. Eso é o que estaría sucedendo, digamos. Pero bueno, eso xa. Entonces, en ventas 400, aquí tes o conxunto, aquí habería... Aparece esta data, sabes? Porque, por exemplo, aquí isto está en formato fecha, aquí en ventas 400, aquí en calendario está tamén en formato fecha, en incidencias está tamén en formato fecha. Vale, entonces, en ventas 400, aquí aparecería quizá un true ou un false, no? Claro, igual aquí aparecería un true, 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 true. Por exemplo, no 3 de xaneiro creo que non había. Aquí aparecería false, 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 true, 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 true. E aí xa terías o filtro. Aí xa terías o filtro booleano. Bueno, mediante uns datos booleanos. E o que me di é que si ti creas o conxunto, pero non o creas en estas táboas, pois estas táboas non están relacionadas, e isto non está relacionado con incidencias, así que non se podería crear ese filtro. Cousa que me interesaría saber que pasa si realmente isto tal vez unira fecha de incidencias con fecha de ventas 400. Porque si recordamos aquí, vale, vamos a repasar. Calculate no puede aplicar un filtro de cualquier tabla. Valúes no crea un filtro sobre la tabla porque incidencias no está relacionada con ventas. No tiene ninguna relación directa. No sabe en qué columna de ventas debe aplicarlo. ¿Ves? No sabe en qué columna de ventas debe aplicarlo. Si o pos en calendario, sí sabe en qué columna de ventas o debe aplicar. No sabe qué tabla debe filtrar. No, no sabe qué tabla debe filtrar. Bueno. Por exemplo, por que se supón que sabería que ten que aplicar un filtro en ventas? Tal vez porque ingresos totales depende de ventas. Eso que me gustaría saber. Si tretas crea un filtro sobre calendario, calendario si tiene relación, el filtro sí baja hacia la tabla de ventas. DAX propaga filtros a través del modelo según las flechas de relaciones y la dirección del filtro. Ves, si vemos aquí as flechas de relacións de calendario, hai flechas ta ventas. Por eso é posible que se cree o filtro, porque de calendario hai flechas ta ventas, vale? Tabla de dimensións, tabla de factos. A dirección sempre de aquí a aquí. Así que bueno, eso que eu entendo. Ahora, que estarei acertado ou estarei equivocado, pois eso xa me gustaría a min sabelo. Teño aquí este outro chat que lle podo preguntar. La función tre... No, no, la función no, esta fórmula. Esta fórmula no funcionaría si la tabla de calendario no tuviese una relación uno muchos, un asterisco, con la tabla de ventas 400. La tabla de ventas 400 tiene dos columnas a partir de las cuales se calculan los ingresos totales. Eu creo que igual me di algo que non me espero. Sí, necesita la relación calendario-ventas para funcionar correctamente. Tretas toma fechas de incidencias y las traduce como si fueran calendario fecha. Esto crea un contexto de filtro en la tabla calendario. O sea, booleanos, true, false, true, false, true, false. Para que ese filtro afecte a ventas debe existir una relación de uno a muchos calendario ventas 400 por la columna fecha. Si no hay relación, el filtro queda atrapado en calendario y no se propaga a ventas. Ingresos totales 2 calcularía sobre todas las filas de ventas 400 ignorando las fechas. Vale. Tretas de calendario fecha, filtro, booleanos, relación de ventas 400, transmisión de ese filtro, ingresos totales. Calcula solo esas fechas. Lo correcto es tener la relación calendario eventos cocientes en el modelo. Es la mejor práctica. Claro, aquí estáme dando alternativa. Si no tienes relación calendario ventas, usa tretas directo a ventas 400. Ah. Pero la razón de focalizar el filtro sobre ventas 400, ya sea directa o indirectamente, es por el hecho de que los ingresos totales dependen de valores que hay en ventas 400, que son el importe del producto y la cantidad comprada. Isto é o que quero saber. Supoño que sí, ten todo sentido. Exacto, has entendido perfectamente. Ingresos totales se calcula sobre la columna ventas 400. Ingresos totales 2, suma X de ventas 400, ventas 400 cantidad, por suma X en ventas 400, que multiplicas estas dos columnas y me haces el sumatorio. Para que el filtro funcione debe llegar el filtro a ventas 400. Si filtras por fecha, ese filtro debe afectar a las filas de ventas 400 para que sum X solo sume las ventas, las filas correctas, booleanos true, que son filas donde hay incidencias en esa data. Si el filtro no llega, suma todas las filas, por eso tretas necesita un puente hacia ventas 400. Con la relación calendario ventas, el filtro viaja automáticamente. Sin relación, debes aplicar tretas directamente a ventas 400 de fecha. Es como tener una lista de facturas con importes y cantidades. Bueno, ta, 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 ta. Bueno, creo que entendín, pero por si acaso vamos a subir esto, que nunca se sabe, e tal. Vale, detener grabación.